Colámonos nas entrañas da panadería Os Ancares en Cervantes para formar parte, como aún máis, desta masterclass de cociña autóctona. Coas más na masa, a mestra panadeira María Jesús Núñez foi a encargada de desvelarnos as técnicas da tradición panadeira co aval dos seus 20 anos de experiencia. E agora poñemos así un pouquiño de fariña. O seu segredo conservar en todo o que fai a tradición os sabores e, fiel a elo, ensinounos a elaborar a típica empanada da zona coa pataca como produto estrela. Entonces, como é a empanada do país, leva pataca. Que lle dá a pataca empanada? Pois mira, réstalle sal, réstalle grasa, lle dá moi bon sabor. Un sabor que potencia A panceta, claro, tamén é un ingrediente primordial, porque sin panceta non tería éxito. Con chorizo, claro. Os alí presentes tomamos boa parte da elaboración da mesma. É sempre moi interesante ver como se fan as cousas in situ. Aprende nos libros, pero tamén aprende da xente que leva moitísimo tempo traballando. Quen sabe son os artesanos. Tamén aprendimos a facer bolos preñados, pan e ata coñecimos os segredos da repostería. Miren que cor ten a masa deste bizcocho. A ver, o huevo que sé bastante bon, porque hai algo que teña polo menos color. Porque o resultado non é o mesmo. Qué bueno está, la verdad. Que hai unha diferencia increíble, la verdad. O que máis sorprendeu, Sobre todo que fan as cousas sin ningún aditivo. así que collimos boa nota de todo para logo aplicalo. Siempre aprendes algún detalle que puedes trasladar a lo que haces, ¿no? Tampouco perdeu ripia dos consellos panadeiros o deputado de Economía Rural entre os asistentes á clase, que se prolongou durante 4 horas. É unha iniciativa que a Diputación de Lugo aposta polo medio rural, aposta por mellorar os propios produtos que temos xa na zona e dalos a coñecer, que é o máis importante. É a segunda masterclass da Deputación celebrada na provincia a través do Programa Europeo Lugo 2. A seguinte terá lugar en Monforte cos produtos da Ribeira Sacra como protagonista.